Salud. Ojalá entrara, meu. Non entrou esta. No. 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 Está en directo, en teoría. Vale, vou corroborar aquí, Un segundito, por favor. Ai. Vale. Estamos en stream, vou avisar. E abro aquí e aquí. Mi modo, si son los do Animal Cross. Vale, veña. Sí, estamos. Ok. Teño anuncio. Non, que teño moi anuncio. ben. Que vai, broma. Teño que canjear o Prime. Pero bueno, o chat Da é igual, igual. O sea, o único claro, que non ve claro, o vídeo. por eso iba a dicir. Vale, pues esperamos y eso. ¿O quieres ir abriendo? Esperamos a que salga. Sí, vale. Debe de meterse alguén rápido. Fuerzas Armadas. Iriara. Armed Forces. Armed Forces. ¿Dónde pongo eso? Armed Forces. ¿Eso en qué idioma está? En inglés. Ah, vale. Mi va. Ok, vale, sí. Mira, está Carlita. Bueno, Carlita, podenos confirmar que vai todo ben, que se nos escoita ben, que se nos ve ben? Que ganas teño desto? Bueno, o meu, eu quito as gafas. No, tío. Meu. É moi gracioso, Carlita. Pero Parece me Frank poño de Cool así. de la jungla. Vai todo Gucci. Vale, ok, pues pauso esto e poño o chat. Por cal empezamos? Hai de desayuno. Vale, espera, antes dá o contexto. Que vamos a facer? Imos abrir Porque caixas de comida militar. Isto é para a intro do Reels. Ah, é verdad. Pois como facemos a intro do Reel? Pois podemos facer Algo que rime, que é o que mola. unha frase así de... Non é ninguna frase do equipo A, unha cousa así. Que traballo chat. Algo que rime. traballe... El diablo! Que Que fai fai David con esa chaqueta que lle queda pequena. Aí vai frío aquí. Aquí cando cheguei a É unha noia, chaqueta heredada. cando cheguei a noia, sabes esta niebla que hai fría? Pois tal cual. Bueno, niebla, non hai calima aínda, só que se nublou un pouco agora, pero está ben. Va, pero non queda mal. Nótaselle máis. Ao millor. Ai, podo contar o do señor? Sí, pois contalo, joder. Bueno, antes de vir aquí, porque conta que íbamos a facer hoxe porque estamos aquí. Hoxe, Dio, espérate. estas caixas de comida militar levan meses na miña habitación. Eso é E verdade. hoxe quedamos para comelas. E o plan era ir ao Monte Louro, subir o Monte Louro. Que está aquí ao lado. Está aí ao lado. Que pasa? Dilo. Que vin con este posto. Meu. O sea, o puto paisano chégame ás 4:30 da tarde para quedar cerca do campo de fútbol, sabes? E vai e dime, cajeino moitísimo, non trexen os tenis do monte. O que non me podo creer, un día que trae o micro co receptor, non trae o máis importante. Pero hei de dicir unha cousa. Se subíramos ao Monte Louro, probablemente non estaríamos facendo stream. Sí, porque ali non hai cobertura. Pero isto tamén te avisei, Cando quixeste subir Sí. a Monte Louro a probalo, dixenche, Entonces... ali seguramente non haxa cobertura, pero podese gravar en plan, en vertical. Parece Indiana Jones. Queda chulo ese jorro. A min este... Sabes como se chama isto? No. Se queres cambiamos. Sabes como se chama isto? Jorro. No, Como se chama? camberro. E por qué? Pois non sei, pero Camberro. chamase... Este é un camberro real, Que me deron cando fun a facer un vídeo con Timeretics. Uso? No. Pero bueno, para algún día tiña que ser A usar. gorra de Bad Bunny que leve da vida tan raro. Xa, verdad que sí. Pois agora conto do vello. Vale, pois entonces, cal era o noso plan era, vamos á praia, porque fai moito calor, non sei que, e despois subimos a Monte Louro e gravamos o vídeo. Bueno, David non trae os tenis, bla, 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 bla. Vale, vamos á praia, estamos na praia, de puta madre, e ahora salir. E salimos un pouco antes, porque había que coller o coche para vir aquí. Bueno, David estábase lavando os pés das areas na típica ducha, tío, da puta praia. Eu fun, pois, cas miñas cousas, subindo A costa. a costa que había para salir. E desto que vou subindo as cosas e vexo como... Sabes o típico que ti miras para o frente e ves como unha sombra neste lado da mirada? E dis, gireime. E claro, debía haber un señor... Bueno, había un señor que pues, se puxo ali a mexar. E claro, eu creo que el pensaba que íbamos a tardar en lavar moito máis os pés.
O Entonces, tipo, en vez de ir mexar ao monte, mexaba a lonos. meu, Dáballe pereza. ir debeulle hasta de ali. sorprender que eu subira tan rápido. E o tipo fixo, sabes, eu collino como co típico gesto de Arremendou a levantarse. gaita. Jardouna rápido. Pero claro, o tipo estaba tan pegado aos fieitos que levou un puto fieito no bañador e quedoulle como unha palla, sabes, salíndose así do bañador. Ah, chámase chambergo. Vale, perdón, non é camberro, Bueno. Chambergo. Mais ou menos. Pero que José sí sabe. De Sí. feito é o militar que che dixen, que coincidín con el. Vale. Hai que decir tamén unha cousa. Ah, queres que che diga? Non lle vou dicir. No, é que me dixo unha cousa José destas cousas. Vale, teño que decir unha cousa. Onte mallei como un jabalí facendo deporte. Hoxe pola mañán fixen 40 e pico kilómetros na bicicleta e non comín nada. Estou a morrer da fame. Estou a morrer da fame. Queres que che diga? José traballa no exército. E cando lle dixen, vamos a probar isto, díxeme. Literalmente o seu mensaje foi: como carallo comedes isto por voluntad propia? Mi madriña. Pero tamén me dixo, hai algúns que están ben. Pois a ver, temos dúas de desayuno, creo. É verdad, exacto. Comida lunch de Genuer. Non sei que é de Genuer, pero pono aí. Pois non o sei. Letra B, esa é a letra A. Tamén che dixo unha cousa, por que pon de Genuer si isto é comida de... Solo usarán os españoles, ou? Na guerra pasa de todo. Na guerra todo agujeros trinchera. Vale, pois vamos a empezar con a ración de desayuno e despois temos racións de comida. Unha cousa positiva, bueno, é sorpresa porque non sabemos que clase de comida hai dentro. Claro, aquí pode haber chipirones, como pode haber, que non creo, gambas, Disecado pulpo. estará. Vale, facemos o unboxing. Empeza Eu ti, o que se queres. faría, se queredes, é abrilo todo e deixalo pola mesa. Ou non, ou imos dunha en unha. O sea, abrimos unha de desayuno e compartímola. Ou abres as Ou dúas? abrimos todas as bolsas, deixámoslo pola mesa e imos probando todo. Ou abrimos unha, pasamos a outra, como queredes. Pon iria, tas ti que vai haber pulpos, sí. Pois como queiras, non sei. Eu diría de abrir un Cada un é pista. Que tedes? Dous de cada, sí. Hai dous desayunos e dúas, E dúas comidas. Entonces, o que vos dijades, a min... O que temos son as vistas da hostia. Pena que faga algo de Flipas. aire, pero bueno. Bueno, pero non é aire deste molesto. Ou polo menos estou ben. Ti non estás ben? Non sei se ir a pola toalla e poñelas as pernas. Bueno, estás a tempo, estás aí o coche, vai. Vai, quedo meu mentras aquí. Aí ten máis pinta de haber uns frijolitos bañados en salsa. Mellora. Eu supoño que será comida latada, rollo... Mirade, vou a facer un pronóstico do que creo que pode haber Queres a dentro... túa toalla, non, non? No, eu estou ben, a verdad. Vou facer un pronóstico do que creo que hai dentro da caixa. Bueno, de desayuno ten que haber unhas galletucas. Fijo que hai, porque sabedes que pasa? Que eu vejo moitos vídeos de curiosidades con Mike. Ha de haber unha lata típico de leche condensada, algo así. Unhas galletas María, non sei que máis pode haber. Pero, na de comida, eu creo que será típica, pois, lata de sardiñas ou lata de vieira, sabes? Unha cousa así, algo en lata, fijo. Porque as latas non caducan, teríame sentido. Pero, non sei que nos vamos a topar. De beber temos nós. Agua. Ou imos abrindo unha, comemos, abrimos Vale. outra, comemos. O que queiras. Está aí a bolsa para a basura. Só o teu look solo estás aumentando, meu. É que pasaste de ser medio explorador Meu, a guiri. Esto sacache Valenciaga unha destas estéticas e xa che cobran 1000 euros por esto, así que... É que, meu, mira, pon isma, mi Davis que pintas, é que non me jodes, que ves do balneario. Teño frío, hostia. Vale, como facemos? Que ainda non mo dixestes. Vos pensades que as da prensa, as da tele están vestidas por debaixo, están en brajas todas. Veña, mira, agora vai salir o sol e todo. Vamos ali. Eso, no, pero Este é comida. Queres no, desayuno primeiro? antes, no? Este pesa menos, sabes? Ha de ter... Vale. José puxo que fóramos pedindo algo de comer para despois. Hai sitios de camiño malos. Eu creo que non pode estar tan malo. Oh, pensei que xa viña todo... No, coño. Vamos tirando a bolsa. A ver, Sí, trae isto que temos aquí de basura. Pon aquí no medio. Abrimos. Abre, abre. Me cago en Dios, pues. Instrucciones. Sí, porque esto traeche para cociñar e todo, creo. Pero eso non podemos facer, obviamente. Claro.
Café, ole, un cafeciño me vou tomar aquí como Dios manda, mijo. Leche, Condensada, verdad? desnatada. Leche Ah, pensé desnatada. que era... Esto es condensada fijo. Leche semidesnatada en esto pa mí, amigo. ¿Qué coño es esto? Café ¿Qué es instantáneo. Miel. Ese José, non te justo, José. Azúcar. ¿Pero esto qué coño es? Sales para deshidratación oral. O sea, si pongo oral es que también hay anal. No, pues espero que no. Mira, galleta dulce. Desinfectante de manos. Crema dental. Pero será para después de desayunar, joder. ¡Un cepillo de dientes! ¡Guapísimo! Meu, pídome un para... Este é a polla, meu, para levar. Levo. Para viaxar, mira, faz así. Mira. Encanta, este é guapísimo. Pastilla de combustible sólido. Dúas. Para cociñar, chaval. É que vas a cociñar Vale, aquí no... nada. Ah, pero solo hai galletas. Azúcar, xa, non sei para que trae todo. Porque mira, vouche explicar. Aquí tes A ver. cerillas. É que tes a cociña aí, mira, isto é a cociña. Ti doblas isto. Eu non vou a guerra. Eu non vou facelo. Isto que é o combustible? Chicle. Ah, non, crema de cacao con avellanas. Non silla. Adiós. Adiós. Ah, acercamos as cousas, vale. Isto é crema... nocilla, vaya, crema de chocolate. Ahora, a ver como está, pero... As caixas nas tires, que valen despois para vender igual a pouco. Trae unhas servilletas. Trae os combustibles estes de pastillas de encender. Habrá que tirar. Sales para deshidratación, por si te levantas deshidratado, claro. Desinfectante de mans. Cerillas. Azúcar. Azúcar, eso é Ah, azúcar todo. azúcar, vale. A crema dental. O que sí que me cundía era o café moito, Non tes nin unha taza nin nada así no coche para remexelo? Meu, estás no ejército, que pensas que leva unha taza colgada de que? Podían. No, meu, usas esto de taza. Vale, pues vamos a probar Usas esto de taza. as galletas. Estos son as galletas. Estamos longe. Mira, As tostadas! Estos ten a miña abuela na casa. A mí esas galletas non me gustan. Que estamos moi longe, tía xente, David. Ves? Poñida camen por un, vale. Creo que están por un, me parece. A ver, avisa. Vou mirar. Voulle dar a play. Espérate, que estou mirando como coño se pon, a verdad. Saliu o anuncio. Como carallo se pon a Vou. cámara? Por que non a podes Joder, tiraste unha galleta? No. Ah, vale. Isto non sei que hostia é. É que isto cambiou da última vez, a ver. Comprimido depurador de agua. Para filtrar, non? É unha pastilla. A ver, é que está o anuncio, non É que, sabes o que diría eu? O millor, poñendo trípode, en plan, se o pos recollendo... aquí, levanto e meto por Ah, aí. dentro. Somos retrasados, somos estúpidos, está perfecto así. Espera, eso... Aquí. Un eu punto. dígoche. Aí eu diría, non? A ver. Perfecto. Aí, non? Perfecto. A ver, no, espera, un pelín menos, porque estás, espérate. Aí. Ahora sí. Ahora, ¿no? Ou non? Perfecto. Eu creo que así ven. Aí. David, Porque si colles ti no cuadro, collo eu tamén. como tomes ese café vou disparar a cajar detrás dun pino. Eu probaría as galletas, é unha pena tiralas, Confitura, confitura de ciruela, chicos. Non comín confitura de ciruela na miña puta vida. A ver, abre. A min causeme un mito, huele mal. O sea, huele a ciruela, pero que... Eu quero a de avellanas. Locura. Está bo. Locura. Ve que estas galletas son máis insulsas, me home. Locura. Proba puto chocolate. Proba chocolate. Enseña yo o chocolate, sí. Proba esto. Locura, Sí, dis. Locura. É que, o chocolate está bo, Vou ir ao ejército todos os días. Locura. O chocolate está bo, Pero é que a min o da ciruela non me convence un carallo, Está bo. É buenísimo. A ver, buenísimo tampouco é Que palabra. modera na bicicleta todos os días.
José, en que ejército estás ti? No de España, coño. Pois me cago en Dios. Eu estaría gordo. Eu estaría... Eu no ejército estaría gordo. Merda. Mete aquí na bolsa, O que? o que che caiga. No, pero que é isto, a pastilla? Ai, que isto é para encender, non? Vale, eu non me enchería a dulce para probar o salado, o dulce de No, chamón. pero déxame raspañar un pouco máis de chocolate que... Isto cargou no diablo, amigo. Hai cousas que non quero tirar. As cousas en general, bueno, ir deixando Non, aquí. pero deixa... Ah, vale. Mira. Queres un chicle? Un chicle! Non me. Chicle! Se te disparan polo menos... Morrer como que endulzada. Ai, está bom. No, esto temos que probar, A miel temos que probar. Veña, pois probo cunha tostada. Tamén che digo unha cousa. Se eu despois deste desayuno me teño que facer 40 km cunha mochila de 50 kilos, ao mellor vou dicindo que me poño máis ración, que me poño un rinchón, joder, non me jodas, home. É que isto é normal, o sea, porque non teño ni puta idea, pero eu creo que racións estas son para cando fan misións, en plan... Gastronómicas. Gastronómicas non, gilipollas, pero que ao mellor os poñen a andar, eu que sei, 30 km cunha mochila, sabes? Que mos poñen, por esta comida, ando uns 50. Meu, non che dá a nada, Meu. isto, non che dá a nada, joder. Isto, comes isto a hora e media tes fame. No, bueno, ao mellor no, pero eu creo que sí. Azúcar puro. Proba, está boa. Pero para ir na bici cúndeme unha desas, jardala, Hostia, é que... é que isto non é mel, isto é confitura de mel, sabes? Dios. Voy a dar a todo esto, E tamén me gusta nada. A mí... Mi madriña, pero é como si... Toma. Toma, toma. Eu prefiro o chocolate tirando. Vale, esto é... Este é desinfectante. Vas lavar os dentes, crema fluoral dental Mira, fluorada. despois de comer lavo os dentes. As pastillas jardas, si queres. Sí, E o chicle, pois probámoslo despois, supoño, de comer. as servilletas. Esto vou no jardar todo aquí. Isto vou no tirar. E o Eh, desinfectante jarda tamén. vale. De que me vai salir volando todo. E non... É que eu non teño... Na mochila. Trae a mochila e pona aquí. Poñémola aquí. E vai jardando o que non se use. Bueno, as galletas non están tan malas, eu teño moita fame. Vou a morrer da fame. Vos credes, chat, que con este desayuno poderíades pasar ben o que é a mañán? Eu creo que sí. Parece que non, pero teñen calorías, é todo azúcar. Eso, nótalo moito cando vas na Son bici. calorías, pero non carbohidratos. Non che enche, sabes? Azúcar son carbohidratos. Meu, pero vai che encher moitísimo máis se che puxeran unhas tostadas de maíz, por exemplo. Non creo, isto é energía rápida. Isto cando vas na bici, meteste unha de azúcar destas. Pedalea sola, parece eléctrica. Locura. Pois ora, a comer. Come eso. Vamos a por la comida. É como isto sin... Meu, no, vamos a pola comida. Vale, pues Despois lle dou, non te preocupes. Préstame máis un que va para desayunar. Con eso si se andaba, amigo. desayuno, que non te lle das? A ver, estaba todo. Menos a mel sí que non me gustou nada porque é como quen come azúcar a puñados. Daríalle un 7, 6 e medio, 7. Está ben. Sí, por aí. O desayuno ainda menos mal, galletas con leite condensado a funcionar. Pero non había leite condensado. Sí que desnatada. Había Claro, leite pero non desnatado. era... Non era condensada. Comida. Abre aí. Abro eu? Vale, pero abrímolo así, non? Para verlo. Latas. Esto, creo... Sopa de verduras. Esto había que facelo, Este estaba moi guapo facelo, tío, unha puta sopa de verduras, non? Xa. Bueno, que me mato. A movida é que aquí non podemos encender nada, entonces. Pero... podémoslo jardar para outro día. A sopa de verduras. Que é isto? Latas, aquí solo hai latas. Pero que esta lata é misteriosa.
Ah, cóctel de frutas, en almíbar. Carne de vacuno con guisantes. ¡Me! Carne de vacuno con guisantes. Eu aquí teño fruta con como che digo? Como se chama, tío? Confitada. Esto vai a gustar. Buah, son berberechos, no, son mexillóns. Atún blanco. Pero é girasol, mal aí, o ejército aí non se enrolla nada, tío, que poña un poquito de aceite de oliva, tío, non me jodas. España, joder. A ver, aceite de girasol, chicos, enrollaros un pouco. Patearle a pimienta. Eso ten que estar bocas galletas Home. esas do desayuno. No, No, non coño. polvo instantáneo Máis desfatigante. pastillas para encender, isto non imos usar. Hostia, mira, o isotónico desfatigante con vitamina C. Eso Esto con tamén agua, parece mezclona, lo iba a decir. desfatigante. No, pois aquí hai que facelo ben, meu. Vou por unha botella ao coche. Vamos a probar os polvos. Pero non vamos a eses. encender lume aquí, claro. O sea, do lume non podemos facelo. No, pero da botella isotónica sí. Eso sí. Pois vou polo coche. Pechástelo? No. Vale. A ver, o chat. Gustoume moito o desayuno, Pensei que non, Ai. pero É que sei que leva un micro. nocilla de toda a puta vida, non Mira, con unha escoitar. empresa que o fai, non. Seguramente, entón si fago puto imbécil. Non sei se o bichedes, Ahora vai estar é o que chat. claro, non o stream témolo parado. Pero mirad o chocolate. Que yo poño nunha botella de limpio Non lle cristal. pasa a Merce, como que lle pasa No, a a mí Merce? non. Teño aquí dúas botellas que deben de estar máis podres que a virgen. Isto non creo que voe, tío. Ben, vale, pa quen somos? Sopa de Aí vou. verduras, tío, isto... Que? traes? Que pasa? Podemos facer a sopa de verduras nunha botella? Sin cantar agua? Sin quentar e beber, probar. Ai, chicos. Sopa de verduras. Mira, encontrei dúas botellas de supervivientes no coche. Perfecto. Polvo isotónico, desinfectante con vitamina C, Pero si cho acabo de decir. O da vitamina C no? Non o escuitei, vale. Pero Iria, no estás sola. Cantos polvos isotónicos traen? 4 polvos isotónicos. Porque se acabas de facer unha camiñata de 30 km con a mochila ao lombo, 10 gramos de polvos isotónicos. ai, é que se boa esta puta merda. Outro chicle. Joder, pa os chicles. Meteos aquí, mira, estou metendo todo aquí na parte de arriba, nada fora. Ah, vale. É que abrimos antes. Desinfectante instantáneo para málicos e manos. E como faz isto, lo? Eso, ti ábrelo, dóblalo e polo en cuadrado. E ti pos a pastilla ardendo debaixo e quenta a lata. Home, non sei se... E se fago un parapeto así? Eu non sei se aquí se pode encender, eu creo que sí, o sea, é unha cousa moi pequeniña, pero eu non o faría. Habendo incendios, non, eu non faría. E poñoche un parapeto si queres. E lo que encendo os porros, lo? Eses non ponen el lume. Non te jode. No, que o da playa non prendía el lume ali. Me Cuidado, cago en había Dios. unha playa que parece que estaba fumando media playa. Claro, hai que ver a mesa de madeira. O sea, pero como se faría? Vamos a simulalo. Así e así. Ah, así, claro. Vale, xa entendo. Así e así. Temos instruccións, esos son gilipollas. Isto que é? Ah, comprimido depurador. No, vámonos simular. Ah, non xo din. Mira, sí. Fixámolo mal. Pero teño outro. No, pero déxame ver, isto pode se desdoblar, joder. A ver. As patas para baixo, isto para arriba. Ah, así. Eso para arriba. Ah, claro, e así Porque non arde, lle fai- non arde o monte, porque... Si que arde, meu, que tío me pollo baixo. Ese pa juntar No, a lata. pastilla polle aquí, a lata pola encima. Mira. Claro, o rollo a puta mesa de... Ah, no, pero como non te arde igual, porque ti escapas, teria que ser así. Que non, Sabes? que a pastilla vai no ferro, para que non arda nada. Ti pos a pastilla aí dentro e pos a lata encima, así, quentando. Home, ingeniería. Papel celulosa. Hostia, que guapo esto. Vale, ¿esto qué é? Carne de vacuno, queres a probar? Sí, obviamente. Como probar non, comela. Vale, pero non vamos a encendelo, non? Eu que diría polo chat? Iria dixo que non, creo. É que a carne de vacuno isto que... Uf, viño un guisante, xa non me ten bo pin. Meu, parece comida de can. Parece comida de can. Quitouse má fame, chat. Quitouse má fame. Espera. Espera, que? Para poder inclinalo, se non vai jotear.
non quero manchar a mesa. É bueno probar, xa manchei. Dame o tenedor. Eso tamén mal pensado, a ración este... Pero no ejército que levades, as tasas, os tenedores e os cubiertos levadelos... Donde coño están? Ah, aquí. No ejército comen carmás, amiga. Aos collóns! Os collóns non, abren aí e Os papan pa huevos. dentro, mira, un bocado ben grande. Carne de vacuno, A ver, de que vaca? Dunha vaca Locura. enferma. Locura. Está bo? Real? Se non che gusta a ti, gustame a mí. Locura. Está buenísima. Solo lle falta estar quente. Quente isto está bo. Eso está buenísimo. En que ejército estaba José? Porque no español creo que no, No, pero o mellor é outra... O mellor, en plan, aquí venche carne de vacuno e na outra comida venche outras racións, Non me cortei. A ver, tamén che digo, sabe un pouco a comida de can. Non é... Que me dera ser can. Isto é o paté. Paté abro, non? Sí, isto tamén, No, aquí hai que abrir todo, non quero levar nada disto para casa. Claro. O paté pinta cojonuda, A ver, pinta Pinta de paté. cojonuda. Meu, non é que pinte cojonudo, pinta como un paté. Hai patés e patés. O que me parece moi mal no ejército é que non poñades un cachiño de pan, porque isto con pan debe ser... Cuidado, Pan seco, Cada galleta. Claro, que o mellor supoño... Ah! Me cago na puta madre. Non te manchaxe moito, non? Non coño, pero que caigo aquí na mesa. Locura. Está bo tamén. Meu, pode ser sincero tamén, se che sabe a paté de supermercado, digo. Porque un paté cojonudo sería, non sei, non sei. Sabe a paté do super, meu, que non me se engañe. Non me jodas. A mí gustame. Locura, resumen do stream. Vou abrir unhas servilletas. Este era o meu tenedor. É igual. Da igual, ó. Estamos... É o mismo. A carne está moi boa, A ver, se queredes unha opinión un pouco Aí hai máis grasa, sincera e máis a realista, grasa non me gusta. é unha carne, sabe un pouco, sí, o sea, sabe a carne de guiso, pero un guiso que ahora mismo estamos comendo frío e que tampouco é a divina papaya, en plan, meu, unha carne de guiso normal e corriente. Sabes, non é, isto non é o mellor guiso que comestes na túa puta vida, é un No. guiso. E o atún, é un atún como que me pon a lata de calvo, aquí, é o mismo. Pero atún si me gusta máis que isto. A carne, para min complicada, Déseme un cacho de atún. O único que aceite de girasol cutres, Podíanse enrollar un pouco. O atún si que está bo de pelotas. Moi bo. Tes máis fame que vergüenza. O David, estás fameado, come choro calquer Meu, cousa. non comín nada en todo o día. Por ello. A mí creo que sí, dame curiosidade saber que leva... Que menú leva a outra caixa, sabes? Eu sería dos que iría roubando racións de combate aos mortos. Para comerlas todas. Puto David. Canto tempo credes que duraríamos no ejército? En plan, ele e eu. Sede realistas. Eu creo que boto unha semana xa... Pido que me traían para casa. Abrimos a sopa de verduras e facémosla na botella. Eso é unha guarrada manual, Pero bueno, se queres probar, Sí, para ver a pinta. Non Veña. a vamos beber. veño. Espera, vámoslo facer ben. Espera, Ti come tranquila. Isto non vou comer, vou non tirar, pero non estaba tan bo. No. O sea, está bo, Di, que estaba locura, boísima. é unha locura, sabe moi ben. Se for unha locura, farías así calata. Encendio, ponlle calor. Se lle pos calor, como cho? Frío, no. Quen come carne fría? Meu. A carne Vale. cómese quentiña. Que pasa? Nada, que rompí a galleta. A carne cómese quentiña, joder. O pateo está buenísimo, tío. Non era mellor meterlo e agitar despois? Non, porque vamos a facer unha pota, vale? Vale. Colle eso, que caeu.
cortar o máis recto posible, pero non vai haber forma, chicos. Sí, jodeme o cuchillo. Non, home. Este cuchillo só lo joderá un jabalí en todo caso. Cuidado cos dedos. Corta, corta, eu como a tú. Aí, mira. Aí está. Ahora botámoslle a sopa, máis a agua. Buenísimo. Que mente tes para algunhas cousas, meu home. Para algunhas cousas ten unha cabeza este rapaz. Pa comida. Bótalle un pouco de ajo aí. Para. Esto parece comida de peixos. Falta pois unha galleta salada que dan que se chama pan galleta, que é para estas cousas. Ah, e onde está eso? Eso non veo aquí. Eso non, ainda non veo. Esto deixo aí porque o mellor despois para... Sopa de verduras. As verduras imagínalas. Pero é unha sopa... Non sabía o que, Meu parece hobby. que estaba tan ben o paté salado que a galleta. Estou non comendo todo, non queres? No, vou comer todo. Verás, locura. No, eso non vou probar. O non vas a probar, non te jodes, Vou non cheirar. Meu, cheira a sopa de sobre. Que pensas que... A ver. Probacho. Sabe a sopa de sobre, falle falta moitísimo máis ajo, senón eso é casi unha papa. É que estámoslo probando frío. Ainda por riba ten uns tropezóns, meu, que parece gómito, joder. Ti onde compras os sobres? Para non comprarlos na puta vida. Meu, esta sopa non está mala se ti lle pos calor, pero é que isto en frío, sin disolver, con nada de ajo, todo o puto sobre dentro. Cajo en Dios para sopa de sobres. Ah, que é unha lata máis. Ese é o postre. Fruta confitada. O sea, en confitada non, Locura. Locura. Confinada, será? No, meu, en almíbar, coño. Confitada é outra cousa. É que vas a deixar aquí a merdallada esa. Eso é agua. Ya está. Está ben. Poñede, por favor, un contador de cantas veces di David locura. A ver. Polo que vexo son melocotóns. Piña, espera. Eso é melón, creo. ¿No? Está boa. Ten algo rojo aí, non sei que é. Fresa. Ou cereixa. Está boa? Non se convenzo moito. Un pouco resesa. Queres atún? No, come, tranquila. Gustouche. Hostia. Mellor que comida de can. Está checando. Mellor que comida de can. Si, no, comida de can, pobriño, Ah, pero... Leva yo o teu can, se queres. Ah, podo yo levar, a ver se así No, millora. o meu non lle vou levar. O meu non vai ser que vomite. Leva yo tío teu, se queres. Levo yo o meu, a ver se así cura unha puta vez. Mirade, tío. O paté, tío. O paté. A ver, vou probar a fruta. Locura, Bueno, cereixas foron, porque aquí xa non hai, Comer ese paté con esas vistas. A fruta está guai, E claro, vos non o vedes, temos vistas ao mar. Sí. A fruta está boa. Que aproveite, para ti toda. No, Me no, gustou o vou comer paté, a ver que hai na outra. Ahora, eu diría siguiente de desayuno outra vez. Vale. Oh, mira que hai un collón. Que é eso? Non sei. Unha uva. Unha uva, non? Non sei, é como se comer un cacho de papel. Un perdijón. Nada. Anda, esta é comida. Ah, bueno, as dúas pesan moitísimo. Comida? Eran 3 de comida e unha de desayuno. O sea, pero non che mandaron dúas, Pensei que sí, pero equivoqueime. Son dúas mellor, máis comida. Me cago en Dios. A ver que hai de menú hoy, por segunda vez. Son todos distintos. O sea, en teoría debería de haber cousas distintas en todas.
pasaron polos collóns. Pues creeríamos, a verdad. Mirade como ven todo, A tomar polo cu. Meu. Ala, va de tenedor o carallo. Oi. Vete aí. Esto. Sí. Carallo, ven o vendaval, ahora sí que temos que Cuidado, sobrevivir. Mi madriña. É que moveus o móvil e todo, creo, non? Ai, pensei que era Guillermo Carracete. Veña, dalle. Sopa de pollo con pasta. Joder, é que isto había que facelo, meu. Mais isotónicos. É que non sei demasiado ben. Isotónicos. No. Os isotónicos nos probamos. Pois toma abre unha botelliña, a outra botelliña. Bótame agua. Agua en toda a botella, millor. Hola. Crema de albaricoque. Ui, iso pode estar bo. Agua en da botella. Ui, Mi madriña. perdón. Xa está. Meu, non podes concentrar todo o que ven para un puto litro de agua. Complemento alimenticio sobre a base de azúcar. Modo de empleo. Tomar 2 dosis al día. Cada dosis son 4 sobres. ¿Qué? Sí, no superar la dosis diaria recomendada de los suplementos alimenticios. Ah, pues no. ¿Qué crees que es esto? Empieza con J. Jamón asado. No, Jamón serrano. no. Con J. Con J. Esto ten pinta de estar bo. Con J. Jamón. No. A seguinte letra é unha U. Jabalí. Juliana. Judías. Estufadas. No. Con chorizo. Vou probar ese chorizo, mira. Estás aí girando a cámara, non? A ver, é do Vese vento, ben? meu. Sí, é do vento. A ver, que máis hai? Outra cousa que che vai gustar moito. Mexillóns. No, tanto non. Sardiñas. Sardiñas! Sardiñas en aceite de girasol. Joder, moi mal, meu, que moi cutres mal. son. Ejército de España, sendo españoles. Cutres. Aceite de girasol, no, tío. Ten pinta de xorado, a ver que non proba, tío, eu. Ya. Locura! Non ten boa pinta. É que, sabes a que me recorda? Nunca comestes de pequeno as típicas chuches que eran como unhas pastillas, uns fresquitos. Sí, pero non. Os escalofríos, sí. A mí... Sabe, Aquarius malo. Cutrísimo. É nin de mellor coña. deshidratarse. Sabe mal. Que queres abrir primeiro? Sardiña? Guau, meto yo outro chopo gomito fijo, Mira, isto todo é o de sempre. Mira, isto xa non imos Esto- sacar porque é o de sempre. Sí. Jardo, si que... Ah, podes meter todos na mesma caixa. Sí, aí, vamos. O sea, todo aquí, digo. Sí, pero bueno, mentras haxa sitio, imos así. Vale. Que abrimos? O que queiras, ti. Isto pode ser para postre. Fuerzas, Home, o sea, sí, crema de non albaricoque. creo que nadie coma, non. No. Van a encender. Lume. Pois entonces vou poñer eso a cociñar. No, párate. Porque eses ao mellor non nos están facendo ben, meu. Mira o aire que corre, sabes? Non... Ainda que, o sea, porque O sea, a estamos pastilliña non vai salir de aquí, sabes? Xa, A pastilliña xa é para isto. O sea, pero o rollo é... vai salir a llamita aquí. O sea, vai estar aquí así. Mira, van vir aquí a pedir un mechero, ainda por riba. Non temos mechero. Eu non fumo. Non fumo! Ah, non, están buscando paus, meu. Ah, peña. Que mala pinta ten la madre que me parió, Meu. Mira, eu... Toma. No, esto... Que eran? Judías con que? Chorizo. O chorizo é blanco. Non é xudías con bacalao, meu. Non, é que poncho por abaixo. Non, con chorizo. É con chorizo. Non sei que chorizo comen estes, tío.
Ah, mira o chorizo. O chorizo sí que o probo, pero isto dá asco, tío. Home, a ver, que che vou contar, é dicir... A No, min, eu tío. eso non vou probar, Mira a olvídate. textura do chorizo. O sea, é como gelatina. O Non teñes moita fame? Sí, pero isto dá moito asco, tío. Que din aí? Mira o chorizo. Merda. O chorizo é isto. Ai, que é unha servilleta, teño que coller. Vou probar. Porque me dá moito asco a cousa blanca que había ao lado, Meu, proba e jódeste, é un cacho de fava, non vas a morrer. Non era un cacho de fava, meu. Non Era... vas a morrer, meu. Ai, isto é meu. Ai, isto non é meu, chicos. Que asco. Que pasa? Ah, panceta de cerdo, era panceta, vale. Eso toda a grasa desfeita do cerdo. Veña, va, o chorizo, va. Eso quente está bo, di José. Sí, quente ti ou quente es? Porque me cago en Dios. Malísimo. Sí. Pois non vale para o ejército, No, chico. eu morro o primeiro día. Ai, que malísimo. non puxestes canto... Non podo abrir isto. O Olha mellor, agora. pintaza, tropo, reparte. Para. Non son sardiños, amigos, son caballas, oístes? Son, como chaman isto? Sardiñóns. Meu, 3 sardiños por lato, oístes? Que eu Mira. pensei que iban a vir 6 ou así. Podes limpiar isto? Que isto Sí, teño é outro moi servilleta. asqueroso, Onde está o meu tenedor? Ah. Tamén che digo, na túa casa que tendes tenedores de ferro fundido, meu amigo. É de Ikea, eso. É de Ikea. A Rila Virgen. Locura, sardiña. Está bo, non? Estánlle metendo o carbón, chaval. Que lle esconde? Se queres lle damos a lata esa. Debe calada na cabeza, tío. É que... Dices que está boa carne de terneira, eso non, estás jodido de chirimola, di José. Como a carne de ternera 1000 veces. Eso deume moito asco. No, pero iso de charco pola pinta, porque a pinta No. tampouco vai ser boa. Proba aí. Non, vou probar tamén, xa é que ni me gustan as favas. Sinto moito, pero... O mellor cante cambia moito tamén, Sí, repito, che ti ou a comida? O sea, non, entón encendido non acho que está A sopa de pollo acotada para barbacoas, pero o rollo que eu non me atrevería, porque unha chispa que cae aquí, isto... Que trouxeron carbón e todo. Que che vou Claro. dicir? Esto dai os teus pais. Sopa de pollo con pasta. Joder, que gran regalo para miña nai, perfecto. Come a sardiña esa. Abrimos esta última, abro. Ah, pero o postre, Esta, veña, va. de postre... Crema de albaricoque, Fuerzas Armadas. Isto vai ser o mellor da comida de toda. Fijo, fijísimo. Pero falta unha sardiña por comer aquí. Mitad pa ti, mitad pa min. Era, Ainda hai outra de comida. Eran 3. Pero ainda hai outra de... Ah, esta vai a abrir ou non? Sí, claro. Ah, vale. Veña, pois mitad e mitad. Sí. É como a mítica comida fría que dá noxo pola grasa, claro. Pero a mí é que xa as favas xa non é o meu target, sabes? Eu prefiero outras cositas. A min, pola panceta desfeita. O sea, se non tivera panceta que se desfixo a grasa toda, comía, pero deume moito asco a panceta. Foi que isto é puro azúcar, Tamén che digo, a ti crees que, en plan, esta ración así, ti isto, encheríache de comer, porque... É que son calorías. Eu non é tanto como encher, é que non teñas fame. Pero non ter fame tenche que encher. por Tamén che cojones. digo, isto está blindado. Abre aí. Que? Estará un cuchillo. A ver se no último os van as salchichas con tomate. Eso dábame a puta vida. Eso dábame a vida. Eso me cundía muchísimo. Sopa de pollo con pasta.
Teño que probar o dentífrico. Dentífrico. Ou Dentífrico. Bueno, o de lavar os dentes, pois probo dispois. Dentífrico. Probo dispois, a ver que tal. O cepillo non pinta mal de textura. Ui, hai mermelada, é que isto é azúcar puro e duro, Crema de albaricoque cunha galleta. Colle aí, toma. Locura. Locura. Que tiñas a man húmeda ou algo? A galleta máis blanda? Dios, nunca vos pasou que mellor estades compartindo unha bolsa de gusanitos e vemos un gusanito así Sí. blandurrio? Que puto asco, A ver, non é tan malo, pero para mí tampouco que este... En plan, non comería isto Están todas todos as os días. galletas así, Salvei, non é? Locura. Valo acabar? Ti no? Non. O sea, mitad e mitad. Non vou acabar. O sea, hai que abrir esta ainda. É que de desayuno non temos máis, non hai máis galletas. Se hai que mollar en outra cousa, non hai máis. Bueno. A última. En media. No, eso, no comer, no quiero comer eso. Vale. Bueno, deixo así, mira. No. Come. Iba a decir que é unha pena tirar a comida, pero eu creo que máis pena darlle isto al gen. Uf, a ver, a min tamén mala pinta, pero bueno, home, se hubiera que comer, pues mira, jódome como. Dame a navallo. Mete aquí un ras. Mira, xa veo o sol. Última caixa de comida. Outra vez, bueno, máis do mismo. Pero por que se che pon este sempre papel? Poñe sempre Ai, este papel? sopa de pollo con pasta, creo que nos tocou a mesma, chicos. Dis? No, cocido madrileño. Pois xa o pode meter polo cu. No, tocounos a mesma sopa de fideos. Crema de melocotón. Eso está mellor que a outra fijo. E jodestes todas as putas galletas. Bueno, pero cómelas coa fabada. Vale. Atún blanco en aceite de girasol. O mismo. Sí. E cocido madrileño. Tucu. É de decir que esta... Oh, que puxo, José. Que puxo. Non che vou ler. A ver. Non che vou ler, é mellor. Creo que cando abramos a lata vamos Vale. vas a saber que Isto que todo é o puxo. mismo, vou non guardar porque é o mismo que... É que facer estas cousas é moi peligroso porque cocido madrileño en lata. Peligroso comelo. Eso sí que é Facer peligroso. estas cousas é peligroso, porque claro, eso é como se pon... Ti imagínate correr unha lata destas, pulpo a feira gallego. Dame a puta vida. Non che dá a puta vida porque seguramente non sepa o que Dame ti igual. pensas. Prefieres esto antes. Mira para aí. Meu, mira para aí. Bueno, a ver. Polo menos hai de dicir unha cousa a favor de todo. Que? Non cheira mal nada. Buah. Ya pica. Que lle entra. Ten cuidado cos dedos, Me cago en Dios. É que xa non queren nin salir. Así cheja. Vou probar esta carniña do cocido madrileño. Cago en Dios. Ai, creo que é como a carne de ternera de antes. Tá bo. Cágome no que dixen. Está bo? Collo o cubo ese de carne. Que cubo de carne? Hai un cubo aí de... Ah, xa, iba a coller eso. Pero esto, por ejemplo... Eso é grasa, eso non... Que asco, eso non comas, Eso non comas. É que será esta carne Ternera. É ternera, provei na hora. A Como- non como de ser que en antes. Madrid coman personas. Creeríamos. E por que coño lle acabo de soplar? Si está frío. Eu... Interpretei que estaba quente, perdón, Perdónenme. Non está mal. Meu, David, é que teño que saborealo para saber se está bo ou non, porque ti, se metelo na boca, locura.
Que comestes a grasa? Veme un cacho. Pero os garbanzos Que teñen, non estamos? non están. Están aquí. Teño que meterme isto na boca, porque senón... A ver, eu pois prefiero o cocido de miña nai, a verdad. Sabes o que che quero dicir? Unha carne ao caldeiro, Bueno, outras cousas, non? Isto é... É asqueroso. É que quentes, estou segura de que gana moitísimo máis estas cousas quentes, porque non teñen esa grasa por riba xa, sabes, de non estar... Eu non sei que decirche. A ver, date conta de que se ti isto o fas, a grasa vai se derretir. Sí. E dará asco quente. Quente está bo, ves? Dio José, de José fíome. Queres comer o atún ou non? Ou gardámolo? Queres lo levar ti? Levo a ti que che gustou o aceite, o atún. O aceite tamén. Vou abrir o melocotón. Eso creo que é o mellor de todo. A carne ao caldeiro está infravalorada. A mí gustame moito a carne ao caldeiro. Miña nai fana moi ben. De feito, polo meu cumpleaños fixeron carne ao caldeiro. Na casa. E agora só temos unha galleta. Mitad da galleta, mitad... Mira, facemos así. Mal, chicos. Isto está mal, así. A grande para ti, para que non chores. Lástima, hostia. No! Vamos polo puto cu. Que cabrona. Jodeume, Melocotón... Vai che caer, non sei. se o separa vai che caer fijo. Me cago en Dios. Mira o que pon José. Mira, eu vos levar un día racións americanas, xa veredes o que é a ruína negra. Eso estaría guapo, Eso estaría guapo probar diferentes. Porque como vai eso, José? Cuéntanos un pouco, que ti sabes. Sendo americanos, chocolate por un tubo, azúcar por un tubo, mima. Cundíame, Fue, que fijo que é M&M's. hamburguesa deshidratada. Eu creo que vai tirar máis polo azúcar. M&M's, frutos secos... Che, tú se imaginaste? Fijo que te teñen... Pero eso estaría guapo porque... Claro, non sei en que se basan os que fan estas comidas para a xente do ejército, sabes? En plan, en que te vas a ti para meterlle a peña un cocido madrileño está ben? Bueno, supoño que será como... Cousas do país teñen que ser, penso. En España, polo menos. Home, que eu sepa, a crema de avellana moi española, creo que non é? Hostia, nocilla de toda a vida, joder. A nocilla non se inventou en España, David. Pero é algo mítico, joder. Vos credes? Tiñas razón, José. Que pasa? Teníamos que chamar a un sitio para reservar para comer. Entón non te enches. A ver, que distinto, porque... Non vas comer isto? É demasiado. É dis- É que se houbera galletas, ao millor sí. É moi boa. Ti cando vas na bici e tes fame, ti meteslle un gel que che dá calorías e quítache a fame. No momento, isto é algo para o momento, hai disparos ali, comes e sigues por disparos. Isto é así. Dime que o chaval non pisou o ejército sin decirme que non pisou o puto ejército, sabes? Si hai disparos a 100 metros e me estou comendo un... Cocido madrileño. No, unhas judías con chorizo aquí, eu creo que che collen así polo pelexo e rebanenche xa, me home. Non me jodas. Hai tiros alá, pero David en corto. Claro, non se en vez de estar vendo o mar como estamos vendo ahora, estaríamos vendo ali unha bomba, salvar al soldado Ryan. Un tipo así unha perna, Claro. así, ti coméndoche un... É o que máis me preste comer un chourizo con Claro, judías. mira, tal cual.
Os americanos levan crackers, queixo en sobres, judías con chili, stickers. Fua, estaba guapo probar unha cousa desas, Pero pode conseguilas, boa, se as consigue de locos. A ver, supoño, non sei. Non sei se eso rollo ti cando estás no ejército cho dan, porque sí. Porque estás no ejército, Vou tirar isto, tiro isto. Buah, é que solo penso, dame gana de vomitar. Sin coña. É unha pena tirar a comida, pero tamén che digo, esta comida é unha pena darlle a gen. Dalle al gen e... Agora tiñes que recortar todas as veces que o probaste e dixestes locura, locura. No, locura, as cousas que dicen que locura cominas. Todas non. Come a fruta. Vale. Se queres, vamos. A fruta confitada sí que estuvo ben de postre, direi. Pódense comprar, pero creo, pero nin idea. Sí, supoño que sí que se podrán comprar, claro. Pero non sei hasta que punto son originales, sabes, as que compras. Hai que probar a pasta de dentes. Agora probaron. Teño, di que ten, que as trouxo de Irak. Guapísimo. Vale, pois... Pois estaba... Pero entón tiñamos que facer un stream de verdade militar, tío. Eu quero, a min cúndeme. Facemos unha puta choza con troncos e ramas, vestímonos ben, Como que había na playa. como a que había na playa. Vestímonos ben, con eso gorro non sei que, pintamos aquí dúas redes e facémolo ben. Logo por mí, sí. Podémoslo facer na miña casa, joder. Tamén. Porque ali, no caso de, sabes, podémoslo encender, porque temos mangueiro ao lado. Se pasa calquer cousa, podémoslo apagar. A ver que hai aquí, que non probamos. Mima! Compramos Cúndeme o unhas café. pistolas, meu. Cúndeme o Unhas café. pistolas de mentira. Imos ao plásticos antes. A min cúndeme. Vacía eso, porfa. Esto? Vou bater o café, sí. Pero quentaralo. No, café así con leite para dentro. Mira, café instantáneo. Lavarás a botella algo, porque si non... Azúcar. Crema dental. Meu, guapísimo. Guapísimo porque me poño así no chan, así. Mira, gel desinfectante si te Como en queres... Puluán, acordas? Guapísimo. Fase mima. Temos lo que facer. Haceos una ruta militar desde las 6 de la mañana y a mediodía busquéis un lugar donde montar un campamento para pasar la noche. Tampouco nos veñamos tan arriba que non somos militares, corazones. Vas a miña casa, facemos a puta chosa ali, mal feita, e se acabou. Efectivamente. Uf, eso pode estar moi guapo. Porque no monte, o sea, no monte a min dame pau, tío, faz estas cousas porque aquí descontrolas e che Esto calquera... está limpio. Acabo de vacialo. Pero estaba limpio do Dixenche coche. que tens que limpar a botella. Home, pois non caguei nela, meu claro. Gilipollas. Estaba de agua, Vale. botastes yo sobre, eu acabo de vacialo. Pásalle un agua, sabes? Era isotónica, tampouco creo que o café se note moito. Pero bueno, ojito. Eu vou deixar. Hai que probar todo, verdad? Total, o que non mata engorda, verdad, David? Esa é a filosofía para comer na guerra. Café instantáneo. Instantáneo como vamos quedar nós cando bebamos. Bueno, a mí non me gusta moito o café, te diré. Isto iría... O olor este sí que te chegou a gustar, joder. olor é bo. Café instantáneo. Iria, podes puntuar este café? A Iria non lle gusta o café. Bueno, claro, é máis de temacha, non é de café. Sí. Oh, wow. Voulle botar as dúas de café. Justo me cargado. Bota. Que pasa? Bota. Bota. Hai que probar de todo na vida. Eu ajoaría un pouquiño máis, Pero, hombre, que ainda vai falta leite. Podo botar yo o leite? Sí. Veña. Mima, cantas veces dices esa frase na túa vida? Pois nunca, porque non damos leite. Hai que pensar mal. Meu, non digo eso. Iso é lama. A ver, cheira. Huele, sabes a que me huele? Espera, vou dicir. A quesito. Cheira ben. Merda, entrome no ollo, espérate, que me É vou... leite, non che vai... Ok. Entrou bien leite no ollo. Ok.
cal é a carreira do buitre? Que? Que carreira do buitre? Digo José polo chat, instantáneamente faz a carreira do buitre, pero non sei cal é. Ai, quero batir. Agita, agita. É café, coño. Eso vai estar de locos, tío. Azúcar, azúcar. Bótalle outra, que vai estar moi fuerte. Espera, abre outra vez. Abre, abre. Dalle aí. Agita, ven. Xa está, bueno beber. No, espera, que ten moito grumo, home. Espera. Joder, é que hai grumo, O café este para homes, me cago en chicle. Xa vou probalo agora, espera un pouco. De que será? Eu creo que de fresa. Non te confundes o chicle cas pastillas. Eu creo que agora xa. E que antes teño moito grumo. Tá. Café militar. Gústame. Está bo? Proba. Non probo que non me gusta nin a leite nin o café. Tá bo. Mira como corren os buitres antes de sair a volar. Pero Como por corren qué? así agachaos. Que ten? O sea, está... Eu, café... Valo acabar? Ao mellor sí, está ben. Bueno, que hora é? Que igual despois non durmo. No, son as 9, non o vou acabar, pero sí que o bebería perfectamente. O sea, está bo. Despois direi se se caja no coche ou non. Gústame. Que pasa? Oh, José. Mira como corren os buitres antes de sair a voar, que parece que se cajan porque van a saltiños para os lados así. Pero José, en que está? No ejército de... No aire, creo. Porque eu cando encontré, o sea, cando conocín a José, fora cando fóramos joder, no puto Apache, no helicóptero. Estaba él ali, de en plan, wow, que loco, iba rollo, como te explico, o puto avión ten o avión, o que o helicóptero ten como unha plataforma así para saltar, sabes? Pois o puto José iba no sitio que leva como, que supoño que ten como unha pistola, sabes? Unha pistola, unha metralleta. Pois iba sentado aí, en plan, Home, tô chill, tío. No, eu creo que se chama Apache, non? Un helicóptero, ten unha hélice grande arriba. pois a ver, o café está bo, en serio, non vos lo digo de coña. Un café normal, o sea, non O é... rollo que cajes despois. Claro, non é un, eu que sei, Siboney, sabes? Pero é un café. Este huevecillo nada que ver, Bueno, no, todo que ver. É unha uva, non? Ao meu, as uvas... É unha uva parra. Para rascarme los cojones, sí. En helicópteros do ejército de tierra. Pero como vai ser o ejército de tierra se vas polo aire? Non entendo. En deses do aire como son? Logo, están no helicóptero, non baixan nunca. Entón, O ejército de tierra entonces está en Pontevedra. un chinook, eso. Está en Pontevedra. No, está en Madrid. Eu, En Madrid. onde vim foi en Madrid, non en Pontevedra. Moi majete. Desinfectantes para manos, bueno. De feito, podíanos enseñar as cosas do helicóptero. Porque sabe deso, claro. Pero que ten un helicóptero na casa ou... Meu, no, pero se traballa nun puto helicóptero saberá os cables que hai, esas cousas, non? E como funciona, digo eu. A ver... Se vas a combatir, polo menos combates cas manos limpias. E desinfectadas. E que guapo este. É un arándano, meu. Que vai ser eso? É un puto arándano. É un arándano. Amarillo, os arándanos son negros. No, pero porque está en almíbar. Ves que é un arándano? O sea, poste amarillo se estás en almíbar. Si, non, as momias tamén. Non sei. Eu creo que eso non funciona así. As momias non As momias vinas sempre negras. Eu vinas sempre negras. As veces non iban en almíbar. Vale, vou usar a crema... Non iban en almíbar as Den- putas momias. Como iban balsamar as momias en almíbar? As momias están vendadas. Pero embalsaman. Sí, pero non as meten en vamos. almíbar, sabe Dios que lle botan. Botaranlle cuspe. A crema fluoredental é... Ah, claro, porque fai falta o cepillo, tens que dar ti, se queres usar o cepillo.
Home, a miña estou cando meto na mochila non sabes tú canto, Bueno, pois... Venga, proba agora. Se non cagas tamén te pasa Vou amarillo. probar o chicle. Chicle Non. das Fuerzas Armadas. Eu vou lavar os dentes. Un chicle que evita as balas. Oh, é blanco. El de que color iba a ser? Eu que sei, pensei que iba a ser máis rollo De camuflaje. rosa. De Claro, de camuflaje. camuflaje. Mira, Me mira. cago en Dios, para deixar un dente no chicle. Está duro. Me cago en Dios. Sí. Ui, Que, 9 milímetros un chicle? meu, pero trae moitísima pasta. Xa basta, non? Me cago en Dios. Este chicle resucita. ¡Me lo virgen! Mima como enfría, chaval. Vamos a echar mochila. Vamos a mochila, meu. Meu. Fai máis espuma co copo de lavadora. Para cepillar las feridas de malas. Tiene máis espuma na piba. Para, escoita. Parece un cañón desde que poñen nas festas pois. Estarme babando todo. Proba o chicle. Proba o chicle. Pero, non podo. Este chicle. Sabes nas películas cando din así dramáticamente guarda la última bala para ti? A última bala é este chicle, amigos. Ai. Cuidado, A servilleta non hai. Déxame a toalla, lo. Si que hai servilletas, joder, mira. Non será por... Morremos en España, pero morremos limpios. Ai, é que me fixo tanta risa. Meu, empecé, mira, é que dou puto asco, así. Ah, bueno, vale. Empecé a lavar os dentes. E, meu, toda a agua que tiña na boca para a pasta, empezou a convertirse en espuma, toda. Non podía nin falar da espuma que había, meu. É como se puxera unha pastilla efervescente na boca, meu, estaba... Ese é o truco, porque si Non podía. simula a rabia, sabes? Así non se che acercan os do equipo contrario. Pero está ben a pasta, sabe a pasta, claro. O chicle, cuidado, Si tes asma, eso ábreche os pulmóns. Mi madre. Si, dis. A ver, vou probar. Estaba boa, a ver, si, sabe a pasta de dentes, é como... De feito, por un momento dudei se comín o chicle ou a pastilla de encender o lume. Cuidado, Pero eran todas as que tiñas na casa, si, non? Que? Eran todas as caixas que tiñas na casa? Si, non teño máis. Vale, vale. A ver, Non nos queda así nada máis. isto vai para aquí. Sales para rehidratación oral. Mi madriña, pero este chicle é gigante. É unha bala, é 9 milímetros. Ai, pois sí que está duro. Está duro e ti espera que che entre o frescor. Eso é como o picante, mira, ainda hai outro aquí. Chicle con edulcorantes. Que con Dios. Que son edulcorantes? Edulcorantes é como en vez de azúcar, edulcorante. Ah. Endulza, pero non ten calorías. Tamén che dixo, quitarlle as calorías na guerra, me cago en Dios. Ai, se quebro os pulmóns, teño os bronquios así. Cuidado, eso é o último aliento. Que me toda a puta baba, meu. Estás morrendo así. Oh, me han herido. Chicle. Chicle. Vais hecha alma. Ai, que jumito. Ai, que veñen as Ai, fabas. me cago na puta, digo que non paro de babarme, pero teño un problema. Ai. Que vin aí. Non leí nada que non, teño os ollos chorosos, meu. En esa pasta de dentes e o chicle, meto yo un glolo de agua fría e verás. Buah, é verdad, Por eu tomo un agua fría Os dous a vez. Os dous a vez.
Vale. Joder, me cago na puta xa, Pero mete aquí, joder. Ou aquí, mira. Sabes? Fixémolo mal. Por qué? Podíamos haber jardado o cheo de encender para facer isto un día na miña casa. Pero jardámoslo, teño aquí todo jardado. Ah, telo aí? Home, A placa claro. tamén? Todo jardado, todo. Ah, que vale, sobrou pues jarde isto aquí. E na miña casa podémoslo... Joder, un día que nos aburramos e facemos un IRL, probamos a pasta na casa. Bebe auga, a ver. Que ainda teño unha boca de... A de 3. Unha. 2 e 3. Me cago en Dios. Parece que vai sola pola cañería, así para baixo. Ah, Juan, pensei que iba a ser como... Esto frío, sí que se che congela. É que eu, o sabes, cerebelo, eu creo que o chicle vale pa mascalo e despois nun burato dunha bala metenlle o chicle, sabes? Metenlle o chicle, tapan, sutura. Cuidado, Desinfectante instantáneo de manos, precauciones, no ingerir. Gracias. Habería alguén que o ingireu? Seguramente. Tamén che dixo, ingerir eso e o chicle, por aí vai a cousa. Pouca diferencia hai, Buf, o da pasta de dentes tuvo que ser boísimo, Porque, meu, Me que te cago en convierte todo en espuma, non podes nin A respirar. ver, eu teño outra aquí, podelle dar, probala. Prova. Pero non co cepillo que se eso lle Home, das. sí, a ver, eso é un pouco, bueno, sí, a ver, nunha situación de supervivencia te cho compro, pero no va a ser el caso. Toma. David botando gel. Munición. A ver, espera. Diría, David botando gel de mans. Locura. Me cago en Dios, pero hai máis, munición. É para un cargador, Me joder. cago en Dios. Claro. Espera. No, o chicle está bastante ben. É un chicle Ah, crema normal. fluorental fluorada, crema dental fluorada. Ajá. Eu tamén creo que botei de máis, Bona, meter toda na boca e con auga, enjuagar. Vale. Esa é boa. Bueña. Dalle. Oh. Isto é cando na guerra non tes cepillo, Como un gel dos David. Buf, é moitísima cantidad. Moita cantidad. É moitísima cantidad eso. Faiche unha espuma da virgen, chaval, ves? Velo. Pero eu creo que se o cepillas é peor, Se o cepillas é como que lle metes máis aire, eu creo. As putas burbujas. Mira, bueno, todo espuma. Bah. A ver, auga ahora. Quedache fresco, é como sí, un licor del polo. Vou tirar a froita. Buah. Vou meter outro chicle. Ti metiche outro chicle? No, era o que tiña antes. O café vou no tirar, non vai ser que me caje. Mete aquí, bueno, podíalo deixar todo aí. Ai, Buah. ai. Estuvo ben, Mira, as cerillas temos todo para outro día. Esta caixa sí que a tiro, non? O que é lo No, porque estas caixas para vender por Wallapop cunden a Dios. Ah, é verdad. True. Que me caio. Uf. E despois isto é que non hai nada máis aproveitable. Mira, sopa con pollo, que eso podemos deixar outro día, sopa con pollo con pasta. Polvo isotónico, polvo isotónico, polvo isotónico, polvo isotónico. Isto non sei que é, mira. Comprimido depurador de agua. Eu non me atrevo a botarlle auga. Para que é isto? Para limpiar a hoja. Pero, Mima, podemos coller un pouco de agua do estanque de ranas, Eu non me atrevo a beber eso, é un químico. Bótello a ver que lle pasan as ranas, a ver se No, vuelan. meu, nunha botella bebémolo. Eu non bebería. Eu eso sí que me dá asquete. Mima, pero cantos polvos isotónicos dan no ejército, meu? Disuelva un comprimido en 1 litro de agua. Agite e guarde 30 minutos antes de utilizar. Eu eso non probaría, non sei, non me dá boa espiña, é un químico, sabes? É unha pastilluca. Isto é cianuro, meu. Sí. Isto é... Tes o tiro na bala e faz... Se non morreches co chicle, con eso non morres. Nada, isto todo... Colle de agua do sar e pois a pastilla. Esa era boa, Ir ao río Sar, coller a pastilla esa e lanzarlle. No, pero creo que lle fan falta dúas por litro. Dúas, un camión de pastillas. Ao río Sar, mi madriña. Non hai máis, o sea, xa está todo comido. É a lata. Bueno, que donde esta lata, pero é o mismo que comemos. A lata leva ti A para lata casa, de- que che gusta o atún. A ti non? Sí, pero non quero, xa teño. Eu na casa teño do oliva. É que o do oliva é mellor. Home, claro.
Vale, pero entonces é para potabilizar lejía puro, unha pastilla para un litro. Ah, é lejía pura. Sí, cloro, lejía. mira. Dicloroisocianurato de sodio. Cloro. Cloro. É cloro. Sacaste esta carreira de químico onte. Busca de aí, é cloro ou non é cloro? Diclorosoicianurato. Cianuro. É cloro. Lejía e hipoclorito de sodio, toma polo cu. Claro, lejía non é cloro. Ah. Bueno, entonces non lo tirámoslo. Eu non vou tomar, o sea, tomo ti se queres, non te confundas e o comes. Se non depuras. A ver, nah, eu creo que o vamos a tirar. Non estamos... Bueno, en verdad, se hai unha situación de supervivencia, isto é ouro, Se hai unha situación de supervivencia, jódeste, porque non che dou. Queda para min. Quedo cos chicles. Quedo cos chicles. Os chicles non potabilizan a agua. Revivo meu. 3 veces. Os chicles non potabilizan a agua. En tantos sobres, ningún Pokémon. É verdad. Abrín outro día os sobres, pero non me Sí. tocou nada, non? Pouca cousa. Va, estuvo Ve, divertido. que facemos? O sea, que facemos non? Que fago con isto? Jardomo? E si Hai algún máis día... aí, Cantas hai? Non sei, pero hai Mira, máis. que te imagínate que hai, non sei, un apocalipsis literal. Pouco queda xa, Esto en 2 días... Se hai un apocalipsis literal, o que menos me importa é ter unha pastilla destas. Toma, para ti. É que isto... Hai outra bala aquí. Outro chicle. Crema. Ah, que sabe a lejía que mata. Sabe a agua... Oh, joder, pero sabe a agua lejía non quero. Claro, sabe a Eu auga. pensei que iba a saber agua normal. No, vais a ver a auga desinfectada, cloro, a auga de piscina, vais a ver eso. Fijo, ademais. Bueno, a min se ve unha guerra, a min cólleme alá no alto do Monte Louro, que vos den polo cu, matadevos vos. Eu... Os chicles están aquí, eso revivimos. Pero bueno, moloume. Estuvo guapo, Entonces, canto crees que duraríamos no ejército? Real, eu creo que unha semana e despois dixo chao. Sería too much. Pero na guerra dis, ou no exército, son cousas distintas. No ejército vas á guerra. Ou vas a estar no ejército tocando as palmas. Non tes por que ir á guerra no exército. E que faslo? Joder, pódense destinar a ir a un sitio, pero non vas á guerra, vas a unha base militar en non sei onde, estás ali entrenando, por si acaso. Pero non tes por que ir á guerra, joder. Vale, pois, indo á guerra. Indo á guerra, eu iría polas comidas dos demais tiradas polo chão. Todavía Eu iría. non dura un carallo, eu non duraría nada. Indo a unha guerra, mi madriña. Ai, non podo, Pero non podo. eso, eu creo Non, porque eu son unha cajona. é para esas cuestión cosas. de suerte, porque é como eu vi moitas películas de guerra que son das que máis me gustan, e moitas veces salvas o máis parvo. Por O suerte, sea, que ti vivirías eu ou vivo, morrerías. eu sobrevivo a O mil puto guerras. cabrón ten unha flor no cu, este é que fijo demais, Claro, e te imaginas, está o pelotón, vou mexar ali, xusto cando vou mexar cae a bomba. Sabes? Eu, bueno, Esa feime. Mira, pon José, eu usei, o sea, a pastilla de esta, eu usei en supervivencia para beber agua do jarama, nunca máis. Prefiro morrer tranquilo. A ver, non sei. A min daríame moito... Eu non me gustan os conflitos, eu estou moi ben na miña casa, tranquila. Tú sabes. Pa que vou a... No. O tema, eu vou cenar ensaladillo e chegar a casa. eu non sei, quitouse-me a fame. Non tes fame? Que vou ter despois de toda esta merda? Eu teño fame, Eu fame no, o sea, podería comer, pero Non, que un kebab non o metes polo cu, meto polo cu e polo boca. Vale. Mételo polo cu, sácalo pola boca. E pola boca despois. Pois non tes fame, tes fame. Debes matar os compañeiros guiris. Aos do propio equipo, bueno, aos do propio ejército. Vale, pois... Pois nada, dámoslle unha volta Nada para que máis. vexan as vistas que temos Veña, dalle. e cerramos este día. Mira de que vistas. Bueno, igual non se ve moito, pero ali está o mar. Ali ao fondo. Veña. Debaixo de Dios, que parece que está ali, Jesús. Jesús tamén. Jesús está comendo chicles destes. Veña, tomar polo cu.